Na aula da UNED de Lalín levarase a cabo o terceiro curso de español para inmigrantes. Será do día 15 de febreiro a 1 de xuño de 2012. O curso está dirixido a xóvenes e adultos estranxeiros que teñen interés por mellorar a súa competitividade comunicativa e ampliar os seus coñecementos da lingua e culturas españolas. A Ómix de Lalín informa sobre as 336 prazas de fins de semana multiaventura para a mocidade. A iniciativa terá lugar na provincia de A Coruña, no albergue de Gandarío ou no aeródromo de Fervenza, en estadías que se desenvolverán entre o 3 de febreiro e o 25 de marzo. Estará dirixido aos mozos e mozas galegos de entre 18 e 35 anos. O prezo para tomar parte nas actividades, que estarán dirixidas por monitores, é de 60 euros para os posuidores do carné xove e de 80 euros para os que non dispoñan del. Silleda contará cun centro multideportivo e de ocio na parroquia de O Castro. Estará situado na Casa do Caminero, onde se ubican as pistas de pádel e tenis. Na planta baixa do edificio estará previsto ubicar unha cafetería e un ximnasio, mentres a planta superior seguirá a utilizarse, como todo agora, como centro para os veciños desta localidade.